Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Houve unha vez, no país dos elefantes, unha manda na que as femias tiñan os ollos grandes e brillantes e a pel suave de cor rosa caramelo. Esta bonita cor debíase ao feito de que as elefantiñas, dende o seu primeiro día de vida, só comían rosas e xeranios. Non é que as rosas e os xeranios fosen moi saborosos. ¡Bla! ¡Qué mal saben! Mais conseguían que a pel ficase lisa e de cor rosa caramelo, e os ollos bonitos e brillantes. As rosas e os xeranios crecían nun xardín balado. Pechadas ali dentro, as elefantiñas brincaban unhas coas outras e comían flores. Se non rematades todos os xeranios, nunca chegaredes a ser tan bonitas como as vosas mamás. E nunca teredes os ollos brillantes. E ninguén vai querer casar convosco cando sexades grandes. ¡No! ¡Nunca seremos rosas nin bonitas! E, para favorecer que aparecese a cor rosa, calzaban as elefantiñas con zapatos de cor rosa. Púñanlle os colares tamén de cor rosa. E púñanlle nas patas uns lindos lazos tamén de cor rosa. As elefantiñas, desde o seu recinto de rosas e xeranios, vían ao lonxe os seus irmáns e coimáns de cor gris elefante a brincar na sabana perfumada, a comer erva verde, a batuxar na auga e na lama e a dormir cestas debaixo das árboles. De entre todas as elefantiñas, Margarida e Papoula non conseguían ficar a cor rosa, a pesar das rosas e xeranios. E isto entristecía moitísimo a súa mamá. Ai! E aborrecía enormemente o seu papá. Margarida e Papoula, por que continuades con esta cor cincenta que lle fican tan mal a unha elefantiña? Non o sabemos! Facedelo adrede? Non, non! É por rebelarvos? Non, non, non! Cuidado, miñas fillas, de seguir así, cando sexades grandes, nunca seredes bonitas. Cada vez máis agrisaban, calaban, e para contentar os pais daban de comer máis e máis flores. Ata que un día os papás de Margarida e Papoula perderon toda a esperanza de que as súas fillas chegasen a ser bonitas e decidiron deixalas en paz. Margarida e Papoula, felices, saíron do recinto, libráronse dos zapatos, dos colares e da lazada das patas e comezaron a correr para un lado e para outro.
a comer erva verde, a batuxar na auga, a dormir cestas. Desde o valado, as outras elefantiñas miraban para elas. No primeiro día, asustadas. No segundo día, preocupadas. No terceiro día, perplexas. ¡Hala! E no cuarto día, con envexa. ¡Qué envexa! No quinto día, as máis valentes comenzaron a sair, unha detrás da outra. Os colares, os lazos, desmontoáronse a abandonar. ¡Yupi! Las elefantiñas, despois de ter probado a erva verde, os baños de auga fresca e as cestas á sombra das belas árbores, nunca máis quixeron ver un zapato, nin moito menos entrar nun recinto. Desde entón é moi difícil distinguir os elefantes das elefantas. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. O mellor é de lobos, ou tamén doutro animal. Pode ser de sereas ou tamén dun paspallar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Teremos ollos abertos, o cu pegado no chan, coas orellas escoitando, axiña imos comezar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Estaremos moi atentos para poder imaginar o son que fan os paxaros, tamén as ondas do mar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. E se gusta moito conto, poderíamos contar un segundo e un terceiro,
o cuarto pra rematar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto.